Moi bons días a todos, e que se pode nomear así, despois de que aconteceu hoxe na Cámara. Quero empezar a intervención con dúas breves apuntamentos. A primeira é que agradezo a señora Pilar Rojo que retome o control da Cámara, porque queda claro que o anterior presidente en funcións o había perdido e non é quen de controlar a Cámara e dirixir algún mínimo de dignidade. A segunda cuestión é que quero denunciar a doble moral do Partido Popular, que quen de indignarse, de solicitar que se retiren do orden de día expresións como felación, vagina, que se molesta cando se fan expresións sexuais, que se molesta cando se fai alguna palabra fora de tono, pero non se indigna cando se recortan as pensións, cando se recortan as prestacións dos empregados, cando se permite o roubo das preferentes, cando se recortan dereitos aos nosos pensionistas, cando se reducen prestacións sanitarias, cando se obriga a pagar os libros de texto, cando se obriga a pagar os comedores. Aí non hai indignación. Eso sí, se hai disvagina ou disfelación, entonces sí que hai que indignarse. Por tanto, non estamos na palabra do políticamente correcto, sino nos feitos políticamente correctos. E os feitos son atender as necesidades do país e non aparentar unha cousa e facer outra, que é o que fai o Partido Popular, que hoxe ni siquiera quiso aparentar que goberna este país, sino que quiso facer foi oposición da oposición, unha vez máis sin respostar as preguntas da oposición ao respecto desa amizade lúdica na Ría de Arousa con narcotraficantes. Pero o que nos dá a cuestión ten moito que ver co modelo que ten destrozado este país. Un modelo que deixa ben claro cales son as prioridades políticas do Partido Popular. A política é unha cuestión de prioridades. E para a alternativa galega de esquerda, as prioridades son as que son: atender a xente que o está pasando mal e garantir os servicios fundamentais. Ca excusa da crise, o Partido Popular ten recortado nos servicios máis fundamentais. Pero iso sí, cando se fala de saquear o país e de drenar cartos públicos a empresas privadas, aí non hai ningún problema, incluso convivencia con outros gobernos anteriores. Que quero dicir con isto? Que o modelo e a forma de licitación desta obra da que estamos a falar é un exemplo máis de como se drenan cartos públicos para a empresa privada sin ter en conta a situación do país e sin ter en conta que existen outras prioridades e que, polo tanto, o que se pretende non é dotar infraestructuras deste país, que se podría facer a menos costo, sino entrenar cartos de todos aos cartos de sempre. Te poño un pequeno exemplo. A licitación definitiva desta obra vai a costar ao país 584 millóns de euros. A obra en sí apenas costaría 200. Que pasa? Que vostedes regalan a concesión para o mantemento posterior a razón de 25,8 millóns de euros anuais. Hai unha empresa que forma parte desa UTE que aparece nos papéis de Barça. Esa é a realidade da xestión do Partido Popular. As grandes empresas de construcción deste país aparecen case todas nos papéis de Barcelona e son as mesmas que reciben contratos multimillonarios como este por peaxes na sombra. Vou adelantar algúns dos peaxes na sombra que se pagan neste país mentras se lle permite que neste país se pague polo comedor escolar, haya que pagar máis polos cueiros dos nenos, teñamos que pagar polos libros de textos, se reduzan servicios farmacéuticos e sanitarios, pero na mentras empresas multinacionais da construcción deste país reciben 7,9 millóns de euros anuais pola autovía de Santiago Brión, 3,4 millóns de euros pola autovía de Sanés, 7,4 pola autovía de Ceranova, 15,3 pola de Dozón, 9,4 pola de Barranza e recibirían ademais 25,8 por esta autovía. Sin contar esta última, 34,8 millóns de euros anuais en peaxes na sombra. Para iso hai cartos, non para facer a infraestructura, para regalarle os cartos a empresas constructoras, na mentras vostedes acaban de incumplir novamente o seu programa electoral. Ao meu pueblo, a Villagarcía de Arousa, viñeron en multitud de ocasións. Hoxe tamén vai a Consellería de Sanidade dicir que iban a rematar un hospital que non ten UCI, que non tenga suficiente dotación de camas, que non ten a dotación suficiente de quirófanos, que poden costar a morte de moitos desos veciños, e esa ampliación costa 6 millóns de euros. Non a fan, pero na mentras non a fan, son capaces de gastar casi 5 veces máis en pagarle ás empresas constructoras porque manteñen infraestructuras que deben de ser netamente públicas. Este modelo mixto de contratación é unha aberración en términos económicos, pero tamén é unha aberración en términos políticos. Que é o que están a facer vostedes co país? Non é certo que non existan recursos para servicios básicos. O que pasa é que vostedes teñen claro a súa premisa política, e a súa premisa política é que todo o que hai ten que ir para as grandes multinacionales, e todo o que hai ten que ir para aqueles que gobernen o país. O país non se goberna desde o Parlamento,
Ni siquiera se gobierna desde el despacho de la Junta donde está el teórico presidente. Este país se gobierna desde los despachos de los consejos de administración de las constructoras y los grandes bancos. Y ahí es donde está ese problema. Nos vamos a apoyar una parte de la propuesta. Queremos y necesitamos que se remate esta infraestructura. A xente da Costa da Morte necesita esta infraestructura. Pero nos oponemos a que el modelo sea este modelo de financiación, que es lo mismo que el hospital de Vigo. Un modelo absolutamente irracional. Por lo tanto, planteamos una enmienda para que se pague con contrato público directamente y se gestione de forma pública. Porque es más barato, es más eficaz y nos sirve para que cuatro listos se pagan de oro con sufrimiento de los consumidores.